Esta imaxe do tráxico accidente de tren ocorrido en Santiago na véspera do Día do Apóstol quedarase por sempre nas nosas retinas. Mais de 48 horas despois, siguen estremecéndonos os arredor de 10 segundos que racharon a vida de 78 persoas. Boas noites. Tráxicas xornadas para os galegos e para toda España. O accidente de tren ocorrido en Santiago de Compostela sumiu nun profundo loito a todo o país. As cifras de falecidos oscilan constantemente e nestes momentos sitúanse nas 78 mortes. A Xunta de Galicia traballa na organización dun funeral oficial conxunto para todas as víctimas. En este momento hay ingresados en los hospitales gallegos 81 ingresados, 28 en las unidades de críticos, de los cuales 28 son adultos y 3 pediátricos. Es decir, tenemos uno menos. La niña es una niña, la que ha salido ya de la UCI pediátrica para ir a planta. Es una niña de 8 años. Creo que es una magnífica noticia. También decirles que de los pacientes que tenemos ingresados, 31 son gallegos, 38 son de otras comunidades autónomas y 8 son de otras nacionalidades. Todavía tenemos 4 que no tenemos la nacionalidad porque todavía no hemos podido contactar con ellos, todavía siguen en coma y tampoco hemos podido contactar con la familia. Están finalizadas ya todos los trabajos que se referían a la realización de las autopsias de las víctimas, tras un importante esfuerzo que creo sinceramente que permitió agilizar al máximo lo que siempre es un proceso laborioso y un proceso complicado. Por eso quiero agradecer la entrega de todos los profesionales del Instituto de Medicina Legal, que se fueron turnando sin descanso desde el primer momento y que permitieron que hubiera 16 profesionales trabajando al mismo tiempo, ya digo, desde el principio y hasta que finalizó el trabajo de realización de autopsias. Eso ha permitido ya, junto con el trabajo de la Policía Científica, que haya identificadas 72 personas y ahora las familias desde el día de ayer se fueron acercando paulatinamente, como también conocen, al multiuso del SAR, para poder recoger los cuerpos de sus seres queridos. En este momento ya se han puesto a disposición de las familias más de 60 cuerpos de esas personas fallecidas y esperamos que en las próximas horas se complete este proceso. Como lles dicíamos, o balance provisional das vítimas mortais baixou nas últimas horas. Segundo fontes oficiais, hai 78 falecidos e aínda hai pendentes entre 5 e 6 corpos pendentes de identificar. Aínda así son datos provisionais e variables. As vítimas mortais do accidente de tren rexistrado o mércores en Santiago sitúanse en 78, das cales 6 están pendentes de identificar, pero a Policía Científica e os forenses proseguen coas análises doutros restos humanos recollidos no lugar do sinistro. Desta forma, o balance de falecidos é aínda provisional, en función do que determinen as probas ás que serán sometidos os restos humanos recollidos, posto que houbo fragmentación de corpos, segundo expuxo en rolda de prensa o xefe da Unidade Central de Coordinación da Policía Científica e secretario da Comisión Técnica Nacional para Sucesos con Vítimas Múltiples, Antonio del Amo. Pola súa banda, fontes do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia detallaron que son 3 os restos humanos recollidos en Angrois e que pola súa envergadura creen que poderían corresponder con outros 2 posibles falecidos. De aí a cifra que se barallaba ata as últimas horas de 80 vítimas mortais. Doutra banda, dende o Centro de Transfusión de Galicia, queren agradecer á cidadanía a xenerosa colaboración prestada á hora de doar sangue, logo do chamamento realizado estes días. A partir de agora, o Centro de Transfusión lembra a cidadanía que as doazóns se sigan a facer máis gradualmente ao longo das vindeiras semanas, posto que o sangue do que se dispón é suficiente nestes momentos para atender os pacientes. Noutra orde de asuntos, a plataforma Con los Maquinistas recolleu xa máis de 22.000 sinaturas en apoio ao maquinista que conducía o tren sinistrado. Dende esta plataforma realizaron esta recollida
para reclamar que non sexa condenado sen probas e antes de que a investigación determine as causas do sinistro. Pola súa banda, na estación de tren de Lugo, estes días todo transcurre con normalidade. Ademais, segundo informou o Ministerio de Fomento, xa está restablecido o servizo de trens de Renfe entre Ourense e Santiago. Os trens circularán nos seus horarios habituais tras a apertura de dúas das vías afectadas polo accidente. Suspéndense así o plan alternativo de transporte que se establecera e os trens comezan a circular sen transbordos para voltar pouco a pouco á normalidade. Agora toca tamén averiguar as causas do sinistro. A principal hipótese é o exceso de velocidade e, de feito, o maquinista está imputado. Aínda así, ata que se coñeza o contido das caixas negras, son todo especulacións. Telelugo tivo a ocasión de falar co decano do Colexio de Enxeñeiros de Camiños, que explicou que nunha catástrofe desta magnitude son moitos os factores que influen. Despois dunha catástrofe desta magnitude, as autoridades traballan para buscar unha explicación. Agora a principal hipótese para explicar este grave suceso é o exceso de velocidade, pero pode haber máis. Segundo explicou a Estacal o decano do Colexio de Enxeñeiros de Camiños, Carlos Nardiz, as autoridades traballan na hipótese da velocidade, porque é a máis lóxica, pero convidou a agardar os resultados da investigación, porque poden darse un cúmulo de factores para chegar a un sinistro de tal magnitude. Mentre se realiza a investigación, Carlos Nardiz quixo enviar unha mensaxe ás autoridades, xa que dixo hai que traballar para esclarecer este asunto, pero tamén para poñer os medios necesarios para que non volva a ocorrer algo como isto. Agora tamén queda un duro traballo coas víctimas e os seus familiares. Os psicólogos sinalan que o peor son os primeiros momentos de incertidume e que a partir de aí o mellor é o apoio do entorno e deixar que os afectados se desafoguen. A incertidumbre é o peor para o ser humano. Entonces, dar paliado eso é algo moitas veces irreparable, porque sobre todo é o que pensas e o que sintes esas primeiras horas. Por eso a intervención do psicólogo sobre todo é axudar a expresar. É dicir, unha intervención nese sentido sinxela incluso de deixar facer o que esa persona quere, non? De expresar, de comunicar o primeiro que se te pode estar pasando pola cabeza, todos os sentimentos que tes, a frustración, a ira, a rabia, o suceso, a gravedade que xa ten, porque non é que, bueno, é un accidente aislado, é un accidente no cal hai moitas persoas implicadas. Entonces sempre é unha carga emocional moi forte, porque o que che está pasando a ti, ves en frente que lle está pasando a outra familia, persoas de todas as edades, digamos que de algún xeito tamén te unes o dolor do veciño do dalao, non? Supón como un alivio saber que, que se temen, pois é así, porque o que queren é proceder co todo o duelo, o funeral, o impacto emocional inicial é moi duro, porque primeiro non crees o que te está pasando, e dai pois a empezar a procesar todo eso, pois é cuestión de horas e de meses. A mellor axuda é dos seres queridos, a xente que te acompaña, a xente que te dá un abrazo, a xente que te deixa chorar e que non te encha a cabeza con cousas de que tes que facer e que non, ti ben sabes o que tes que facer. A veces aquí é onde entran o tema das creencias, non? E a veces depende do que creas, a nivel de morte ou tal, pois eso a veces hai xente que lle palía e que lle dá como unha especie de colchón emocional de seguridade. Moitas persoas deixan de creer. Entonces aí eu creo que é algo delicado, que moitas veces queres axudar nese sentido e a veces os do entorno pois poden complicar, non? Porque sacas unha ira, unha rabia que non ven a conto. Entonces a mellor axuda, o apoio é deixar que unha persona exprese todo o que sinte, todo o que pensa, e sobre todo non guiarlle o que debe de facer.
Hoxe na cidade sucederonse os minutos de silencio en homenaxe ás víctimas e en apoio ás súas familias. Ás 11 da mañá, diante da subdelegación do Goberno, na Praza de Armañá, tivo lugar a primeira destas concentracións silenciosas que durou 5 minutos, que foron rotos só ao final polo aplauso dos participantes. Nela participaron o subdelegado Ramón Carballo, persoal da Administración e cidadáns anónimos que pasaban pola rúa e se sumaron. Ramón Carballo tivo unhas palabras de agradecemento para todos aqueles que prestaron a súa axuda nun accidente que tinguiu de loito Galicia e España. As bandeiras da subdelegación, ao igual que as do Concello e da Deputación, locen a media asta. Ademais, todas as administracións lucenses se sumaron aos 7 días de loito decretados pola Xunta de Galicia. E nese apoio ás familias, tamén en especial ás familias dos falecidos, e xa foron identificados, pero tamén as familias deses outros falecidos e todavía non foron identificados e, polo tanto, non poden velar todavía polos seus mortos. E niso, pois, bueno, desexar no máis pronto posible ese traballo están a facer os forenses dentro da rigorosidade e dos protocolos a seguir, sexan a máxima garantía, pero nun tempo prudencial podan ter identificados a esos cadáveres e poderllos entregar ás familias. E tamén pois, desexar que os feridos e hai, e sobre todo están nun estado crítico, e se podan recuperar o mellor posible e non vexamos aumentado o número de falecidos. E tamén quixera agradecer especialmente ás forzas e corpos de seguridade do Estado ese traballo de coordinación e de colaboración entre as distintas administracións e as distintas unidades que participaron durante estes días nas labores de evacuación e de rescate tanto dos feridos como das víctimas, e foi un traballo exemplar, e tamén moi especialmente felicitar ao pobo galego por ese sentido de solidaridade que mostrou durante estes días, en especial ao pobo de Santiago, porque foi un exemplo para todo o mundo e para toda España desa solidaridade en momentos difíciles como lle tocou a vivir durante as festas dos seus patrón. Na Deputación, hoxe o seu presidente, José Ramón Gómez Besteiro, tamén leu a declaración institucional da Corporación Provincial ante esta catástrofe ferroviaria. Besteiro, en nome de todos os grupos políticos e acompañado de Elena Candia e Mario Outeiro, expresou as condolencias e a solidaridade coas familias. Tamén expresou a súa confianza en que o pobo galego saia adiante. Todos os grupos políticos que conformamos esta corporación queremos expresar públicamente as nosas condolencias e solidaridade coas familias das vítimas mortais e os nosos mellores desexos para as persoas feridas que están en proceso de recuperación. En nome da poboación desta provincia podemos destacar o orgullo que sentimos unha vez máis da forza do pobo galego, da marea de solidaridade que permanece intacta nesta terra e do comportamento exemplar que nos caracteriza aos galegos e as galegas cando as adversidades son igual de excepcionais. Pero tamén é de xusticia salentar a profesionalidade e a calidade dos servizos públicos implicados no rescate, na atención e no tratamento das persoas afectadas, que foron reforzados cos profesionais que, de xeito altruísta e voluntario, aportaron o seu traballo nos centros hospitalarios. Resaltar o labor da axuda realizado polos veciños e veciñas do lugar afectado. O extraordinario comportamento que mantiveron é motivo de orgullo para todos e todas nós. Dende o mesmo día do accidente, a Deputación de Lugo puxo a disposición do Goberno galego todos os seus recursos humanos e materiais por se así fosen necesarios. Agardamos o esclarecemento sobre o acontecido e sobre as causas que provocaron o accidente para que unha situación así non volva a ocorrer no futuro e tamén por respeto á memoria das vítimas e aos seus familiares. Hoxe reiteramos a nosa vontade de colaboración, compromiso e unidade sen perder a confianza en que o pobo galego volverá a sair adiante. A petición da Federación Galega de Municipios e Provincias, hoxe por segundo día consecutivo, tamén se sumou ás concentracións silenciosas o Concello de Lugo. Diante da Casa Consistorial gardaron 5 minutos de silencio membros da corporación, cidadáns e funcionarios, así como outras autoridades, entre elas o presidente da Deputación. O alcalde accidental, Manuel Chaín, subliñou que o Concello suspendeu todos os actos e roldas de prensa previstos para estes días.
pero hoxe a FEGAN convocounos a 5 minutos de silencio, nos cuales aproveitamos para manifestar todo o apoio e a solidaridade do pobo de Lugo con todas as vítimas, as familias das vítimas e todos aqueles feridos que para pedir a pronta, que lles pedimos desde aquí e lles desexamos a pronta recuperación. O pobo de Lugo tamén quere felicitar o Concello de Santiago, lógicamente, polo traballo que fixo, por como se portaron a cidadanía de Santiago en xeral, polo seu comportamento, pola súa axuda e o seu civismo. Nestes 2 días, numerosas autoridades se achegaron ata a zona do sinistro e aos diferentes centros sanitarios nos que están hospitalizados os feridos. Os príncipes de Asturias fixérono hoxe. Achegáronse ata o Hospital Clínico de Santiago para ver e falar cos feridos, ao igual que fixeron onte as súas majestades, os reis Don Juan Carlos e Dona Sofía. Antes, pola mañá, o presidente do Goberno, Mariano Rajoy, tamén se achegara ata a zona do sinistro en compañía da ministra de Fomento, Ana Pastor, e do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Tamén estiveron dirixentes socialistas como o secretario xeral do PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba. A 8ª edición do Criterium Aeronáutico de Galicia, que se celebra estes días en Rozas, tampouco é allea á catástrofe de Santiago. Suspendéronse os actos de onte en sinal de loito e hoxe reducíronse as actividades. La tragedia de Santiago pues nos ha afectado a todos, entonces bueno, nosotros el día de ayer pues cancelamos todas las actividades y hoy pues estamos un poco a medio gas, un poco como de luto, ¿no?, por toda esta situación, pero bueno, por desgracia la vida sigue y entonces, bueno, nosotros tenemos que seguir con nuestras actividades, sobre todo porque, bueno, tenemos la Vuelta a España en avioneta, vienen pilotos de toda España y, bueno, aquí detrás ya lo oís que están en plena actividad. Aparte de esto, pues tenemos una serie de actividades que lo que sí queremos es enfocarlas también a los niños, niñas y niños, porque es un tema muy interesante, pues para niños, bueno, pues aparte de tener los hinchables que ya veis, la cama elástica, juegos de triciclos, queremos acercarlos a lo que es el tema de aviación. Desde luego el agradecimiento que tenemos hacia INTA, que nos ha cedido este aviocar para enseñarlo al público, la gente que quiera sacar fotos, la tripulación que tenemos de defensa a disposición nuestra para cualquier información que quiera tener el público. O Club Deportivo Lugo confirmou hoxe unha nova fichaxe, a do dianteiro franco-italiano Vincenzo Renella, que chega para completar a nómina de atacantes do conxunto roxibranco. Renella asina contrato por unha temporada, xa que chega ao equipo de Setién cedido polo Betis. Hoxe despedímonos tan só co mellor desexo para as familias das víctimas do accidente de Santiago. Dende Telelugo, o noso apoio e profundo pésame aos afectados. Que teñan bo fin de semana. Vémonos o luns. Boas noites.